arde a casa. Con violencia, con furia, coa rabia de quen querería morrer matando. Cando por fin cheguen, aos bombeiros custaralles apagar o lume, e, unha vez o fagan, descubrirán que a bella casona non estaba baleira, e no seu interior atoparán algo. Un corpo, deitado a pé das escaleiras, coa cabeza apoiada contra unha das paredes nunha postura case imposible. E será o dunha muller, unha xa maior. Saberano porque algún familiar a recoñecerá pese ao mal estado. É ela, dirán ao vela. E será o claro, e incluso haberá alguén do servizo que sinalará un vello braseiro mal apagado como a causa do incendio. Porque a señora gustáballe quentarse o seu carón mentres lía. Pero arrasado o espazo polo lume, o que ninguén conseguirá ver nese momento é que a muller non morreu polo incendio. Non será ata o día seguinte, xa no depósito, cando alguén caerá na conta de que a vella ten o pescozo esganado, mais tampouco entón haberá quen lle dé a importancia que realmente ten. A fin e ao cabo tratábase dunha muller xa cos seus anos, a que atoparon nunha casa devorada polas chamas, morta ao pé das escaleiras. Tal vez, se alguén se fixese un par de preguntas máis...